O vello circuito de BMX da Fonte da Coca terá unha nova vida. Debido ao baixo uso da pista, o Concello decidiu convertelo nun circuito de pump track. Aí o que estuvemos traballando nos últimos tempos é na creación de un pump track que se vai a ubicar onde tiñamos antiguamente o antigo circuito de BMX, non? de bicicletas. É un proxecto que intentamos que se ubique aí de forma sostible. De feito, bueno, pues se vai a aproveitar tanto o espacio como parte dos materiales para volver a reorganizar ese espazo e de forma integrada, sobre todo que é o que nos interesa con ese entorno, non? O proxecto xa está redactado e terá un custo de 48.000 euros. Aproveitarase o percorrido actual e o entorno natural para construir unha pista na que poidan gozar tanto profesionais como amateurs. Que o que se intentou facer? Por un lado, pois ter como dous circuitos que ao final están integrados un noutro. Un sería máis de tipo para profesionales, para xente que compite nestas disciplinas, e outro sería pois máis adaptado a todos os públicos, non? O pump track son circuitos en auxe e numerosas persoas recorren Galicia para gozalos. A pista tamén será un reclamo para a xente de fora de Vilagarcía. Que é algo demandado, que move moita xente, polo tanto non vai ser solo un circuito de uso para os vilagarciáns, senón que con este circuito o que se busca tamén é a atracción de Vilagarcía, que Vilagarcía sexa un polo de atracción para todos os usuarios de pump track e toda esta xente que se move alrededor da comarca, incluso toda Galicia, polo que estuvemos vendo cos distintos usuarios cos que mantuvemos reunións, pois, bueno, que se acheguen a Vilagarcía, que disfruten da nosa vila, do noso circuito. A parcela conta con máis espazo para poder ampliar o circuito nun futuro. Todo dependerá do uso que os afeccionados das bicicletas, patinetes ou monopatíns lle dean a pista.